Portos de Galicia ven de anunciar a posta en funcionamento dunha zona de aparcamento restrinxida na zona verde do Porto de Ribeira. A partir do 7 de novembro só poderán estacionar ali os vehículos que conten co distintivo de usuario de Porto, algo que está a xerar polémica entre a veciñanza. O anuncio fíxose oficial a través dun comunicado de Portos de Galicia. A partir do 7 deste mes, os vehículos sen distintivo non poderán aparcar na zona verde do Porto de Ribeira. Segundo o boletín, o obxectivo é reservar este espazo para os usuarios marisqueiros do Porto. Con isto, o malestar entre a veciñanza faise latente e moitos califican esta iniciativa como perxudicial, xa que deixan as persoas sen un total de 142 prazas de automóviles, e todo aquel que intente deixar o coche nesta zona será sancionado. En parte teñen razón porque chegan os mariñeiros para o mar e moitas veces non teñen onde aparcar, pero tamén en Ribeira se sacan este aparcamento non hai onde aparcar en Ribeira. Onde vai a xente? Mira cantos coches hai todos por aquí, agora imagínate que teñan que sacar todo isto, a onde os levan? Ese é o sentir que hai aquí, hai un malestar aquí, os mariñeiros, claro, teñen a súa razón, chegan ás 7 da mañá ou ás 7:30 para poder ir para traballar, se están ocupadas as plazas non teñen onde aparcar. Pero tanto para os mariñeiros non faría falta. Eu penso que tiña que destruírlo de outra maneira, porque senón onde vai para aparcar todos estes coches cantos hai aquí? Sacar aí unha panorámica do que está aquí aparcado e saberedes o problema que hai en Ribeira. Bueno, pois opino que aquí xa hai moi pouquiño aparcadero e encima agora sacalos pareceme moi mal, porque a xente daqui tampouco ten moito onde aparcar. Andas para aparcar, tens que andar a voltas, que non tens onde meterte. No, non me parece nada lógico. É donde está, aquí en Ribeira, onde se meten todos estes coches. Pois teremos que deixar de vir aquí. A verdade vai ser un problema grande para Ribeira, porque, bueno, aquí aparcarse non hai moito donde, sabes, está cheo, un día normal, pois nada, patinete. Así mesmo, o colectivo dos mariscadores é, en xeral, o que ve esta medida como algo positivo. Moitos deles aseguran que cada mañá, cando acoden ao porto para comenzar a súa xornada, atópanse cos estacionamentos completamente cheos. Sí, polo menos para que podan aparcar o que vamos aquí ao mar. A ver, realmente, pois está ben, porque se non chega o mariñeiro pois co depósito de gasolina e non ten sitio para aparcar. Para algo pagamos os impuestos tamén, os mariscadores. Moitos condutores terán que buscar novas alternativas para deixar o coche, mentres que os mariscadores agardan que esta restricción lles devolva comodidade, unha normativa que causa división entre a veciñanza de Ribeira.